A Escola de Fútbol Municipal de Boiro e a Fundación Deportivo da Coruña irán de novo da man na organización dunha nova edición do Depor Campus, unha actividade que se achega este ano á súa quinta edición. Desenvolverase do 11 ao 15 de xullo, en horario de 10 a 2, nas instalacións municipais de Vista Alegre. O campus está destinado a nenos e nenas de entre 6 e 14 anos. Estamos moi orgullosos de que este Depor Campus se celebre en Boiro. Boiro, desde hace muchos años, tenemos un nivel deportivo muy alto, gracias al trabajo de multitud de clubes de diferentes disciplinas deportivas. Y bueno, este campus pues lo que hace es sumar un poquito más para seguir manteniendo el nivel deportivo que tenemos. Como en edicións anteriores, o campus está dirixido por adestradores e persoal técnico do Club Herculino. Ademais dos adestramentos, contará con actividades paralelas, coas que se busca transmitir outro tipo de valores. Dar a posibilidade aos nosos técnicos da canteira que, como ben indicaba anteriormente, que poidan vir hasta aquí e adestrar cos nenos e nenas de Boiro, non, de Boiro e da comarca, non? Animamos a todos os nenos de 6 a 14 anos a participar na actividade, porque son días moi, moi intensos, de moito fútbol, tamén de moitas outras actividades que facemos dentro do campus. Dende o Concello, que colabora na organización deste campus, agradeceron ao Real Club Deportivo da Coruña o feito de volver a escoller Boiro para acoller este campus, un dos máis lonxevos dos que organiza a entidade, e o feito de que a actividade permita ás familias poder conciliar a vida laboral e familiar durante as vacacións. Que un campus que tamén permita ás familias pois conciliar a súa vida laboral e familiar nun contexto onde estamos xa nas vacacións de verán, e por suposto pois o que permite, bueno, pois que os nenos e as nenas do noso concello, bueno, pois practiquen deporte de forma saludable. As inscripcións na actividade xa están abertas e poden realizarse ata o vindeiro 7 de xullo na web deporcampus.rcdeportivo.es.